amigos e amigas, o meu nome é Refu, de Refugallo. E esta é a miña casa, a aula de reciclaxe a Escola das Campeiras. Sabedes que ten mobles de cartón e xoguetes feitos con refugallos? Que vos parece se entramos dentro? Nesta casiña aprenderemos a reciclar dun xeito moi divertido. Apetécevos? Ben, pois preséntovos a unhos amigos super especiais, os 3R. Cada un deles ten unha misión distinta e xuntos forman un equipo gañador. Vamos co primeiro, Reduce! Este R dedícase a reducir os refugallos que xeramos. Por exemplo, eu antes, cando ia ao súper, escollía as mazás que viñan en bandexas de plástico. Pois claro que non! Este R ensinoume a escoller as mazás que non teñen envoltorio. Así, reducimos a cantidade de plástico que tiramos ao lixo. A que mola! Vamos co segundo R. Chámase Reutiliza. A min gústame moito debuxar. E a vos? Que guai! Pois eu, cando debuxaba, sempre utilizaba follas en branco. E se non me saía ben a primeira, tirabas e collía outras. Reutiliza díxome que podía debuxar bonecos por toda a folla, incluída a parte de atrás. Ademais, tamén me deixou follas impresas só por un lado, que meus pais ían tirar ao lixo. E así estiven debuxando pola outra cara durante días. Sí. Pois despois de falar con Reduce e Reutiliza, preséntovos ao último R, Recicla. Que tamén é super importante. Recicla veu un día á miña antiga casa e veu como separaba o lixo. Eu pensaba que o brick de leite ia co papel. Que vergonza pasei! Pero como é o meu amigo e sabe reciclar moi ben, ensinoume que hai un colector amarelo para os envases de plástico, latas e bricks. Ademais, hai outro azul para o papel e o cartón. Un moi chulo con forma de iglú para as botellas e tarros de vidro e outro de cor verde para o resto das cousas. E as pilas tamén teñen un colector específico. E por último, lembrade que os televisores, os teléfonos ou os mobles hai que leválos a un lugar chamado punto limpo. Sí, reciclar é divertido. Eu aprendi moito cos meus amigos, os 3Rs. E vos? Pois agora vamos a xogar un rato na miña casa cos xoguetes feitos como a min, de refugallos. Veña! Ata outra, amigos e amigas!